hai dous focos principais, non? O principal e quizá o máis importante sexa que desaparecen as dúas marcas, vale? Ahora non vai ser primeira federación de fútbol sala, bueno, cando este aprobado polos órganos competentes, desaparece tamén o que era a antiga Liga Nacional de Fútbol Sala, non? Todo vai confluir nunha soa marca, vale? Que vai a ser Liga Prime Futsal, cunha nova imaxe de competición moi atractivo, eu penso que moi atractivo, e donde o fútbol sala se vexa identificado nunha soa marca, non? Porque ao fin e ao cabo ti reflexabas o fútbol sala de cara ao exterior e non sabían si a federación, si a liga e demais, bueno, todo eso ahora vaise globalizar nunha soa marca, vaise focalizar nunha soa marca e a partir de aí crecer, non? E despois, por outro lado, están os sistemas no cambio de competición, que non están aprobados, son borradores todos, pero bueno, todo o que está saindo por aí, por redes sociales, todo eso é certo, que si vai haber unha primeira parte da competición que é a primeira volta con nome que sexa, con nome que sexa. Houve un pouco de polémica, non? Con este argentinización, apertura, clausura e demais, bueno, pode, eso todo está aí en riba da mesa, pero penso que poden ser cambios tamén, son cambios pensados para mellorar a atractividade do deporte, non? Para que este deporte sexa atractivo de cara ao espectador, non? Ao fin e ao cabo, todo o que sexa cambiar é importante, todo o que sexa de que os medios de comunicación hablen de fútbol sala é importante, e considero que vai haber a xente que lle vai a gustar, vai haber a xente que non lle guste, a min gústame, hai certas cousas que non me gustan, pero bueno, ao fin e ao cabo isto ten que ser unha decisión entre todos, non? É un consenso para levar a cabo, para modificar ese sistema de competicións e que sexa atractivo para o espectador final, que teña esa visibilidade, para que tamén cheguen esos patrocinadores, que cheguen eses retornos de ingresos por dereitos televisivos, porque ao fin e ao cabo é do que vivimos, non?